Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Continuamos a falar cos nosos representantes políticos no Concello de Santiago. Ximos conversar co voceiro do PSOE, con Paco Reyes. Paco, benvido unha vez máis, moi boas. Moitas grazas, un prazer, moi boas. Ademais, hoxe temos aquí material que analizar porque onte mesmo coñecíamos os orzamentos xerais do Estado para este 2017, así que hoxe tocaba analizar un pouco polo miúdo que ten que ver cos investimentos na nosa cidade. Vostede era moi rotundo esta mañá en rolda de prensa, falaba de ninguneo con Santiago por parte do Goberno Central. Explíqueme un pouquiño para vostede por que se produce este ninguneo coa nosa cidade, porque considera que o que ten que ver con investimentos aquí en Santiago son moi malos, moi baixos. Por que se produce esta situación a xuízo do PSOE? Pois un absoluto ninguneo por parte do Goberno do Partido Popular en Madrid, porque este ano nos dan con respecto ao ano pasado, que o ano pasado non foi precisamente para botar cohetes, porque o ano pasado tivemos un orzamento de investimentos inferior ao 2015, bueno, pois este ano temos un orzamento que é un 26% inferior ao do ano pasado. Esa é a realidade. É dicir, máis dun cuarto de menos investimento, e ademais con unas ausencias clamorosas de investimentos que nos entendemos que son investimentos pois clarísimamente estratégicos para a nosa cidade, non? Polo tanto, ninguneo por parte deste goberno do Partido Popular en Madrid, obviamente acompañado pois dunha absoluta falta de peso político tanto do alcalde como do goberno de Compostela Berta, non? O certo é que, en fin, todas esas viaxes a Madrid, os concelleiros, cando din que van a falar con determinados altos cargos en Madrid, pois, home, a veciñanza de Santiago que si temos aprendido unha cousa, diante dun investimento estratégico, cando os concelleiros de Compostela Berta din que van a Madrid a falar cun alto cargo dun ministerio e que van traer debaixo do brazo a solución, o que ten que facer a veciñanza de Santiago é porse a temblar porque xa vemos, é dicir, hai pouco pois falaba precisamente Xanduro de que ia traer a resolución o problema da EDAR, bueno, pois xa vemos, non? Cal foi a aportación da EDAR, cero. E por outra banda, pois tamén, non? Jorge Duarte, o concelleiro de Espazos Cidadáns, pois tamén dixo que este luns precisamente ia estar co director xeral ali en Madrid en Fomento para resolver o tema da permeabilización do barrio de Conxo, polo tanto a resolución desa rotonda, e o certo é que o que trae debaixo do brazo tamén é o mesmo, cero, é dicir, o único que traen é un álbum de fotos que ademais se quedan clarísimamente obsoletas en pouco tempo. Bueno, pois son uns orzamentos que en xeral non son ben valorados para Galicia, son un 32,2% máis baixos que o ano pasado e os peores dende o 2004 para a nosa comunidade. Pero como vostede nos apuntaba, estamos a falar do que concretamente en Santiago, falaba agora desa rotonda de Conxo, logo entraremos a falar concretamente de distintos proxectos, como é o desa humanización da parte superior da rotonda de Conxo, pero eu quería puntualizar unha cousa, que o luns tivemos a vicepresidenta do Goberno aquí de visita en Santiago, estivo reunida con Alberto Núñez Feijóo, co presidente da Xunta, e logo coñecemos estes orzamentos. Non sei un pouco vostede que relación pode facer ou que pensa desta presenza da vicepresidenta de Soraya Sáenz de Santa María na nosa cidade. Bueno, sempre benvida a vicepresidenta do Goberno, todos os membros e todas as persoas que nos visitan, non? Pero aparte diso, o que amosa precisamente esa visita, despois co martes coñezamos estes orzamentos, pois é clarísimamente todas as cousas, insisto unha vez máis, a falta de peso político do alcalde do Goberno de Compostela Berta por unha banda, e por outra banda, pois que hai unha asignatura pendente para este Goberno e para este alcalde, que son as relacións institucionais, non? Se facía eco luns precisamente desa carta que non sei quen a filtrou, porque a carta ou a filtrou o goberno en Madrid ou a filtrou o goberno no Concello, non? Pero esa carta na que se poñía a disposición, non, da vicepresidenta ao alcalde pois para acompañala na visita, pois lle plantexaba a posibilidade de ter unha reunión, o certo é que houve pois un claro ninguneo, non, por parte da vicepresidenta, pero o certo é que eso xa vemos agora, foi simplemente un aperitivo, é dicir, o prato forte desgraciadamente ten sido estes orzamentos tan negativos para a nosa cidade, e por enriba demais é que nos castigan sen postre, non? Polo tanto, eu penso
penso que esa visita, ese ninguneo de entrada a esa carta que filtra, supoño, que a filtraría o propio goberno municipal, non? Porque non se entende moi ben, pero claramente foi un anticipo, non? Desgraciadamente, do que ia acontecer o martes co coñecemento deses orzamentos, que claramente son un ningoneo e claramente, ademais, amosan esa asignatura pendente, non? Das relacións institucionais, porque quero simplemente comparar co 2011. 2011, un alcalde socialista nesta cidade, un goberno socialista en Madrid, presidido por Zapatero, e o ministro de Fomento, Pepe Blanco. Orzamentos de investimento para a nosa cidade, 250 millóns de euros. 2017, un alcalde, neste caso da Marea, de Compostela Berta, un ministro de Fomento do Partido Popular, pois xusto pasamos dos 16 millóns de euros. E que non chegamos, nin por moito, ao 10% de que obtivemos no 2011 cun alcalde socialista e un ministro de Fomento socialista. Esa é a realidade, ese é o problema da falta de relacións institucionais e, polo tanto, duns deberes en facer, pero que xa estamos a piques de cumplir o ecuador, non, deste mandato, e, polo tanto, agora sí que este tipo de cousas comenzan a ser moi serias, moi graves e moi preocupantes. Sen embargo, a priori si parecía, ou polo menos así non lo deixaba ver de alguma maneira o goberno local, co alcalde á cabeza, con Martiño Noriega á cabeza, facíanos ver unhas boas relacións co goberno estatal, co goberno de Madrid, sobre todo coa anterior ministra de Fomento, con Ana Pastor. Si que houbo algunhas roldas de prensa ante os medios nas que Martiño Noriega falaba dun bo entendemento, de compromisos da ministra. E, sen embargo, agora pois parece que as cousas non son tan optimistas como podían ser naquel momento. Pois o que hai que decir é que unha de dúas, o alcalde non se enterou exactamente do que se estaba a falar e do que significaba o que lle decía a ministra de Fomento, ou a nós, a veciñanza, non nos decía a verdade do que estaba a acontecer nesas reunións, porque a realidade, o certo, é negro sobre branco eses números dos orzamentos do Estado para a nosa cidade. Que é o que se fixo durante todo este tempo? Pois moita foto, pero que, insisto, quedou obsoleta en nada cando se ve efectivamente a realidade. A realidade son os orzamentos, a realidade é o compromiso dun goberno do Estado ca nosa cidade, que xa vemos que é un compromiso francamente mínimo. E, por outra banda, outra cosa, además, vai ser o tema da execución dos orzamentos, porque se nós o que facemos é mirar ao histórico, pois a verdade é que non soamente os orzamentos son pobres, senón que, ademais, a execución ainda vai ser máis. Polo tanto, a preocupación por parte da veciñanza en Santiago diante destes orzamentos é lóxica. Pois sobre a execución ten todas as súas esperanzas postas o PP compostelán neste caso, porque o concelleiro do PP, Alejandro Sánchez Brunete, tamén facía a súa valoración esta mañá destes orzamentos xerais do Estado, e precisamente falaba de que o importante non eran as partidas que estiveran orzamentadas, senón que se executaran, e que se executaba todo o que estaba consignado, pois que había que ser ou que había que estar, neste caso, satisfeitos. Home, cando non se ten outra cousa que decir, porque efectivamente son tan malos os orzamentos que non hai absolutamente ningún elemento positivo para poñelo en valor, pois hai que percorrer este tipo de argumentos, non? Insisto, cando un ve o histórico da execución dos orzamentos do Estado na nosa cidade, pois o que dixo o compañeiro da corporación Alejandro Sánchez Brunete, pois claramente define o concepto de fe. De fe, pois aí queda esa... Fe é creer, como cree Alejandro, que a execución dos orzamentos vai ser pois preto do 90% cando nunca pasou do 30%. Bueno, pois haberá que estar atentos a finais de ano, cando se fagan as contas de a ver o que se executou, a ver se finalmente pois tiñan razón ou non. E agora si ímonos adentrar nalgúns puntos en concreto. Antes falaba da ex-ministra xa de Fomento, Ana Pastor. Ela estivo aquí, presentou un anteproxecto para humanizar esa parte superior da rotonda de Conxo, unha actuación que humanizaría o barrio, porque podemos decir que está como dividido en dúas partes, pois para conectalo mellor. Parecía que había ese compromiso, así tamén o deixaba ver con satisfacción e con orgullo o alcalde, Martiño Noriega.
E o certo é que non hai ningunha partida nestes orzamentos para esa actuación e, ademais, acaba de vir o concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte, dunha reunión co director xeral de Infraestructuras en Madrid e tampouco viña moi contento, non traía boas novas. Vostedes como reciben esta situación dun proxecto que parecía que estaba encamiñado e finalmente pois está estancado? Bueno, primeiro que hai que decir é que aquel dibuixo, porque nunca houve nada máis que un dibuixo, foi rexeitado, aquela proposta foi rexeitado polos veciños e veciñas de Conso, porque se entendía que non resolvía esa permeabilización que vai permitir ter novamente un todo barrio de Conso que una, pois, Conso de arriba, Conso de abaixo e Volto do Castro, non? Por lo tanto, incluso aquel dibuixo foi rexeitado pola veciñanza, non? A parte diso, o que tivemos non foi o resultado do dibuixo, o que tivemos foi un burato, que é o que temos neste momento ali en Conso. Esa é a realidade, non? Por lo tanto, a satisfacción dos uns e dos outros non entendo por ningún lado, como non a entenden os veciños de Conso, non? Por outra banda, pois, o concelleiro Duarte, pois, a verdade é que o que foi a facer a Madrid foi turismo, porque, insisto unha vez máis, é que o que truxo como resolución para ese burato que temos ali na rotonda de Conso, pois foi 0 euros, 0 solucións, 0 respostas, 0 nada. Falaba vostede que viña con aire debaixo do brazo, iso era o que Efectivamente, dicía nada máis que iso, aire, e ese álbum de fotos que tanto lles gusta ao Goberno de Compostela Aberta para facerse precisamente con directores xerais, con ministros e demais do Partido Popular, pero que en definitiva pois son unas fotos que quedan rancias pois inmediatamente porque xa se ve cal é o resultado efectivo, non? Por lo tanto, pero non é soamente o problema da rotonda de Conso, que é importante, moi importante. Existen outras partidas, por exemplo, que baixan con respecto ao ano pasado. Por exemplo, pois as partidas de mantemento do aeroporto, pois baixan con respecto ao ano pasado, queda na verdade que nun terzo do que foi o ano pasado. Baixa tamén, pois, por exemplo, pois a partida para o consorcio, baixa un 2,5%, xa o ano pasado nos tiñamos a preocupación de se vai ser sostible o consorcio, ademais temos en fronte a expectativa do ano Xacobedo 2021, bueno, pois cunha baixada neste caso, pois o certo que aínda as dúbidas sobre a sostenibilidade, non, e a durabilidade do consorcio pois son aínda máis importantes. Unha baixada do 2,5% aproximadamente, Sí, unha baixada do 2,5%. Que, por certo, hai que dicir que tamén estamos pendentes se finalmente se reúne ese Real Padroado, cuxo plan de investimento, podemos dicir, especial, se dera, ao fin e ao cabo, se executaría a través do consorcio, pero tampouco todos está aí pendente. Todos esperamos que se reúna, pero o certo é que pois co nivel de relacións institucionais que estamos dando neste caso este goberno e este alcalde por unha banda e por outra banda pois co nivel de compromiso que está a ter o goberno en Madrid, pois a verdade é que sorprende que podamos acadar eses 250 millóns dos que se falaban nunha primeira intención para ese plan Compostela, que por certo aínda non está rematado nin está aprobado, non? Xa levamos tardendo 2014 de retraso, non? Lle corresponde este goberno, o goberno do Partido Popular, o retraso. Aí teñen a responsabilidade repartidos uns e os outros, non? Por outra banda, pois, por exemplo, pois, os accesos ao polígono do Tambre, pois é unha partida inferior á do ano pasado. A partida que se adica o que teóricamente teria que ser intermodal, pero que vai ser un intercambiador, pois é a mitade do que o ano pasado, non? Pero, ademais diso, pois o que atopamos son clamorosas ausencias, non? Non somente a rotonda de Conso, a EDAR, os centros de investigación dependentes do CSIC que teñen que ser referencia para todo o Estado, de investigación sobre patrimonio, estudo sobre patrimonio, ou de biomedicina, pois o estudo sobre patrimonio, o orzamento é 0, pero que o Instituto de Biomedicina é que nin tan sequera aparece o nome da partida, por exemplo, non? Ou, por exemplo, pois non atopamos tampouco pois o enlace da Nacional 550 AP9, por exemplo, co aeroporto de Lavacolla, que é o estratégico para nós, ou, por exemplo, pois non atopamos nada con respecto que nos entendemos que ten que ser ese paso subterráneo pola rotonda de Santiago Milladoiro, non? Que sería a última parte, non? A última fase dese túnel de Hórreo, túnel de Conxo, esa entrada xa no Milladoiro, ou, por exemplo, pois atopamos unha clara disminución no que fai referencia, neste caso tamén, pois ao enlace, non? Precisamente con respecto a pois a orbital,
É dicir, nos atopámonos, pois son 5 millóns de euros para un enlace pois que vai requerir probablemente no seu conxunto a obra pois preto de 60 millóns de euros. Por lo tanto, 5 millóns non chegan. Por lo tanto, desgraciadamente que non hai unha partida na que ti podas sentirte mínimamente satisfeito para valorar positivamente estes orzamentos do Estado para Santiago de Compostela no 2017. Efectivamente, hai unha partida de 5 millóns para ese enlace orbital. Tamén hai 2,5 millóns presupostados para enlazar a autopista a P9 coa Cidade da Cultura. Non sei se isto o pode valorar positivamente ou xa decía agora que, por exemplo, eses 5 millóns para orbital, pois dentro do que vai ser o orzamento en xeral desta actuación, pois tampouco parece que sexa moito, non? Unha cantidade pequena e do mesmo xeito tamén, é dicir, ademais non facemos máis que ver orzamentos neste caso referentes a ese enlace ca Cidade da Cultura, pero que non se acaban de executar, non? Por lo tanto, a verdade é que se parece máis un orzamento pois fantasma para lucir máis que unha expectativa moi real. Levamos tamén moito tempo falando da EDAR, da estación depuradora, de feito creouse unha comisión de seguimento. É o certo, como dicimos, nestes orzamentos, xa o apuntaba vostede, non hai unha partida específica para a construción da nova EDAR na zona do Souto. Si hai unhas partidas consignadas de cara o 2018 e o 2019 que teñen que ver co saneamento aquí en Santiago, pero non hai nada concreto de momento para a construcción desa nova infraestructura. Non sei se chamou especialmente a atención. Pois mira, teño que dicir que non me sorprendeu. Non me sorprendeu porque a verdade é que esa comisión é claramente cosmética, porque mentres unha das administracións que ten que ser firmante do convenio, que ten que dar lugar á construción e posta en marcha desa EDAR, pois resulta que non coñeza cal é o proxecto da EDAR, que é o que lle acontece ao Concello de Santiago. O Concello de Santiago non ten o proxecto no que ten que desenvolverse EDAR. Pois a verdade é que mentres non teñamos ese proxecto, todo o demais clarísimamente cosmético. Certo que estes orzamentos comezan o seu proceso, non sei se teñen neste caso por parte do PSOE algunha expectativa de que se poidan mellorar ou que se poida incluir algunha mellora para Santiago concretamente. Nos, dende logo, imos presentar emendas a través do noso grupo parlamentario no Congreso dos Deputados, precisamente para tentar de mellorar, non, estes orzamentos e, polo tanto, mellorar a situación e as expectativas de Santiago de Compostela. Pois, para rematar, Paco, pregunto yo brevemente, fora xa do que son os orzamentos, o certo é que vostedes dende o PSOE veñen dende hai moito tempo insistindo na situación da empresa Valoriza, que é a empresa concesionaria do Servizo de Atención a dependentes. O Goberno decidiu prorrogar o contrato desta firma cando a propia firma non estaba moi polo labor, pretendía deixar o servizo, e está a haber moitas queixas, moitas protestas por parte dos traballadores polas condicións nas que se desenvolve o traballo, porque está a haber despidos, e o certo é que cada vez hai máis persoas que precisan dese servizo. Esa é a situación que temos agora. Como valora vostede este panorama? Pois antes descrito moi ben, o certo é que en agosto a empresa di que non quere continuar co servizo, non ten resposta por parte do Concello, en novembro volve a reiterar que non quere prestar o servizo, sigue sin ter resposta do Concello, en marzo deste ano volve a reiterar que non quere seguir prestando o servizo, sigue sin ter unha resposta, e o que fai o Goberno de Compostela Verte unha vez máis, o que fixo sistemáticamente con todas as concesións, é prorrogala. É dicir, dende agosto sabe que a actual empresa non quere continuar prestando o servizo, e en lugar de facer os pregos para un novo concurso público, aprobalos, convocar un novo concurso e, polo tanto, ter xa unha adxudicación para cando o 31 de maio remate a concesión, pois o que vai simplemente é anunciar e tomar a decisión de que vai prorrogar o contrato cunha empresa que non quere continuar prestando o servizo, cunha empresa que, efectivamente, está incumprindo o propio convenio cos seus traballadores, porque o convenio di que o 80% dos traballadores teñen que ser traballadores indefinidos con contrato indefinido, pero soamente o 63% pola relación de postos de traballo, o cadro de persoal que nós temos, aí se evidencia, ademais confirmado polos sindicatos, non, da Xunta de Persoal, e ademais atopámonos que efectivamente neste momento hai xa 5 despidos e outras 5 persoas que van ser despedidas inminentemente. Mentres tanto, pasamos de 138 persoas atendidas a 120, pero non corre a lista de agarda, é dicir, non entra xente da lista de agarda, a lista de agarda continúa estando porque enterámonos precisamente co informe que acompaña esa decisión de prorrogar
que ven da Xunta de Goberno, pois que en 2015 se alongaron o número de horas que prestaron e, polo tanto, no 2017 teñen que recurtar. Polo tanto, vai ser imposible que no 2017 o Goberno cumpra o compromiso co Partido Socialista e ca cidade, que iso é importante, de eliminar a lista de agarda, todo o contrario. Polo tanto, eu penso que estamos diante dun problema, dunha cuestión tremendamente sensible como é a atención a persoas dependentes no seu fogar e que verdadeiramente non está a respostar este Goberno a ese problema. Ben, pois agora con isto sí que xa rematamos. Paco, como sempre, agradecerlle que estivera con nos aquí no Preguntoiro. Graciñas. Un placer, grazas a vos como sempre. E nos volvemos mañá con máis entrevistas. Graciñas a vostedes tamén por acompañarnos.